O senador Manuel Ruiz reclama ao Goberno axudas para que os pescadores poidan asumir o incremento do prezo do combustible sen ter perdas. Un dos principais problemas que está a afectar na actualidade a frota pesqueira é o incremento do prezo do combustible. O senador popular Manuel Ruiz afirma que esta situación está a complicar a actividade das embarcacións, que teñen que facer fronte a numerosos gastos máis este aumento do desembolso polo combustible. Parece que as axudas do noso goberno non están á altura de outros países. Agora, ao volver a poñerse en funcionamento, que eran os impuestos e as axudas que se tiñan solicitado no seu momento, pois vemos como sigue subindo o gasoil, como os márxenes cada vez son máis estreitos, como a nosa flota, por exemplo, do cerco, ten que comprar cuota a Andalucía, polo tanto xa teñen un coste cando salen ao mar de un 50, un 70, dependendo de como hayan comprado. Se eso pois sumamos un alto coste do que é o gasóleo, lóxicamente ao final van ao mar para non ter pérdidas ou para que os mariñeiros podan seguir traballando. Ruiz reclama unha implicación maior do Goberno e axudas para que os profesionais poidan desempeñar o seu labor sen perdas, ao ser o combustible clave para a súa actividade. Polo momento, lamenta que estas peticións non sexan atendidas. Ao final, cando a presión é moi alta por parte de partidos políticos, por parte do propio sector, pois vense na obligación de tomar esas medidas. Nós esperamos que esta forza que estamos facendo entre todos pois chegue a bo término, pero lóxicamente un goberno que ten tantas dificultades á hora de aprobar uns presupuestos, vai a ser a primeira vez na historia que pasemos un goberno que durante os seus 4 anos non aproba presupuestos, non é o do gasoil, que o poden facer por outros medios, pero moitas das axudas e actividades que se podían ter tomado cara ao mundo do mar non se toman. A guerra en Irán continúa e a paralización do transporte de combustible no Estreito de Hormuz tamén, polo que non hai previsións de que o crecemento do prezo vai a deterse cedo. Vemos como o precio do barril Brent pois varía de arriba a baixo dependendo do que o señor Trump se lle ocurra decir un día para outro. Eso non quer decir que mañana volva a incentivarse o que é esa guerra alá en Irán, e que o que fagamos é que volva a subir dunha forma importante o gasoil. Xa está moi alto, pero ninguén pode decir que mañá non está todavía máis alto. Polo tanto, se os márxenes cada vez son máis cortos, parece que a axuda ao sector pois é máis imprescindible que nunca. O senador popular sostén que o Goberno pode reducir os impostos do combustible ao sector pesqueiro a través dun real decreto. Polo tanto, ese tipo de medidas moitas veces non se entenden, pero, claro, se o poñemos no contexto da preocupación que ten a Dirección General de Mar e o propio Ministerio sobre os nosos barcos e os seus costes, pois nos acabamos convencendo de que non hai preocupación. Despois queremos ter relevo generacional, despois queremos que o mar siga pois sendo unha forma de vida indispensable en toda a Galicia costeira, pero se ao final o que lle poñemos é trabas á hora de intentar mellorar o que é as súas embarcacións, trabas ao que agora son os seus costes, etcétera, pois o único que nos encontramos é que moitos barcos se amarran porque non son rentables.